Unha vez que temos os datos organizados e presentados en gráficas, o que conseguimos foi ter a impresión de cales son as súas pautas de comportamento. Podemos ter unha idea xeral do que pasa con eles. Pero esta idea xeral haina que mostrar numéricamente. As gráficas dan unha impresión xeral, informan moi ben, moi rápido, pero necesitamos algo máis exacto, un número. Hai determinadas características que nos van a interesar coñecer de cada grupo de datos. Entón, esas características en que as podemos leer ou extraer ou darnos conta delas a partir dunhas gráficas, é necesario, para estar seguros, para dar a información máis exacta sobre elas, calcular parámetros. Parámetros que son medidas para esas características. Vamos a empezar primeiro contando cales son as características que nos interesa medir. O sea, por lo menos unha forma de clasificar os distintos parámetros según o objetivo do que queremos medir con eles. As dúas características máis habituais: posición e dispersión. Posición a que se refire en torno a que valores están agrupados os datos. Iso é que nos dan as medidas de posición. Se os datos toman valores máis grandes, se toman valores máis pequenos. Por exemplo, nesta imaxe temos dos grupos de persoas. Se queremos mirar a variable estatura, unha medida de posición sería maior para este subgrupo que para este. A estatura é distinta globalmente. Entonces podemos decir que neste grupo son máis altos porque nos dan unha medida de posición maior que neste outro grupo. Pode ocorrer que haxa un individuo nun dos grupos, no grupo de medida máis pequena, que sea maior que algún individuo no grupo máis grande, pero as medidas son un resumen. O resumen é que aquí a xente tende a ser máis alta que aquí. Iso é o que imos valorar cando calculamos medidas de posición. Damos un punto en torno ao cal van estar os nosos datos. Entre grupos diferentes permítenos dar unha comparación global, independentemente de que mirando casos particulares non se cumpla, pero as medidas de posición son resumes globais. A outra característica que se mide é a dispersión. Como se parecen os datos entre si, ou se están moi agrupados ou non. Por exemplo, estes son dos grupos de persoas que teñen a mesma posición, a mesma altura media. Imos de chamar xa. Que pasa? Que aquí as alturas son moi homogéneas, son todas moi parecidas. Hai moi pouca dispersión. A que non son idénticas, pois a diferencia é insignificante. Que pasa neste caso? Que as diferencias son moi grandes. E aquí dou unha medida de posición e teño unha idea bastante cercana da estatura que ten o grupo, porque hai poucas diferencias con respecto a eso. Mentes que aquí dou un valor medio da estatura, unha mido a posición central, pero hai demasiadas diferencias. Esa posición central non reflexa claramente a complexidade do grupo. Por qué? Porque hai máis dispersión. Aquí vexo máis diferencias, as medidas de dispersión van ser maiores aquí que aquí. Esas son a idea dos dous tipos principais de características que se miden. Podemos ver aquí unha comparación usando diagramas de caixa. Recordemos que os diagramas de caixa o que fan é separarnos a distribución dos datos en 4 partes, con 25% cada unha delas. Posición que é? Pois a medida de posición que mide, pois a situación que ocupa. Nestes datos centrais, a medida de posición tendrá a ser maior que nos demais, independientemente dos casos particulares. Máis posición, intermedia, máis baixa. Dispersión. Estes datos teñen menos dispersión. Están máis agrupados. Estes son os máis dispersos. Teñen un rango de valores máis diferentes, e dispersión intermedia. Outro tipo de medidas son as que se denominan medidas de forma. Son outras características que medimos. Son de dous tipos: asimetría e cortose. Asimetría. Isto representa unha distribución simétrica. Eso quere decir que se marcásemos a media aritmética con esta línea,
e vamos ter a mesma forma ou a mesma distancia ao centro nos dous lados. Cada dato de aquí ten un dato simétrico na outra zona. Hai simetría. Ten o mesmo longo nas dúas colas. Aquí, en cambio, xa non é simétrico. Hai a simetría á dereita. Deixámoslo así, se non tenedes a confundiros con isto. Estes son os datos máis grandes, estes son os datos máis pequenos. A simetría á dereita vai significar que a cola no lado dereito dos datos grandes se vai apartar máis do centro, mentres que aquí vai ser ao revés, isto é a simetría á esquerda. Os datos son asimétricos para os valores pequenos ou máis negativos, en caso de que os haxa. A cola apartase máis da zona central, da medida pola media ou pola mediana neste caso. Curtose é un pouco máis difícil de ver. Curtose é o agrupamento na zona central da distribución. Entonces, podría decirse que para distribucións de datos que teñan a mesma dispersión, pode haber distintos motivos para esa dispersión. Pode ser que haxa moitos datos na zona central e que os compense con colas máis longas que se apartan máis dos extremos, ou que a zona central sea máis extensa e nese caso as colas máis cortas. Esta distribución correspóndese a unha distribución de datos con máis curtose. Por que? Porque o 50% dos datos ocupan unha zona moi pequena, están moi agrupados na zona central. E para compensar e que a dispersión sea a mesma, escápase con colas moi longas. Isto ten curtose, digamos, sería típica, se denomina curtose normal, agrupación normal na zona central, mentres que aquí na zona central están pouco agrupados porque ocupan moito espacio e o que teñen é as colas moi cortas. Curtose, agrupamento na zona central. Se hai moita curtose, moito agrupamento na zona central, colas moi longas que se apartan do centro. Pouca curtose, colas moi cortas e pouco agrupadas na zona central. Isto é unha forma de ver estas dúas medidas. Consta que a curtose veces non é clara. Vese é máis clara, por exemplo, no caso das finanzas usase este concepto, porque hai valores de bolsa que as cotizacións teñen curtose alta. Por que? Porque normalmente teñen un comportamento tranquilo ao redor do cero, pero puntualmente teñen situacións extremas que suben moito ou que caen moito. Entonces, por eso din que teñen curtose alta, porque a pesar de un comportamento moi frecuente ao redor do cero, teñen con algo de frecuencia valores demasiado extremos en comparación co comportamento habitual. Entón, estas son as 4 propiedades principais que se acostuman a medir. As máis importantes, a posición e a dispersión, e despois as medidas de forma. Como se miden? Úsanse distintos tipos de fórmulas para medirlas. Vou comenzar dando un tipo de fórmulas xeral que sirve para medir, según os seus parámetros, miden distintos tipos de características. Denomínanse momentos. En principio, vamos manexar só dous tipos de momentos, o respecto á orixe e o respecto á media aritmética. Momento respecto á orixe. Isto sería o momento respecto da orixe de orde R. Consiste en calcular a media dos valores ou a media dos datos, pero elevados a potencia R. Esta é a fórmula que representa o que calcula os momentos respecto á orixe, ou momentos ordinarios. Unha media dos valores dos datos elevados a unha potencia. Según modifiquemos o valor desta potencia, imos ter unhas medidas ou outras, ou nada. Tamén frecuentes momentos centrais.
é unha expresión semellante, pero en vez de elevar os valores, que en realidad serían valores menos 0, o que eleva é a diferencia de cada valor respecto á media aritmética. Se a cada valor da variable lle restamos a media aritmética, elevamos eso a unha potencia, a media de todos esos resultados é un momento respecto da media aritmética ao momento central. Que se mide con eso? Que tipo de fórmulas se poden conseguir? Vamos ver os casos elementais, os de orde 0, 1 e 2. Momento respecto da orixe. A súa R, se R vale 0, obtemos esta expresión. Teríamos que coller a fórmula e sustituir o R por 0. Entón, podemos aplicar que cada valor elevado a 0 vai dar 1. Entón, temos que a suma dos NSUIs, de todas as frecuencias, sabemos que a suma de todas as frecuencias é igual ao número de datos, entón, isto demostraría que o momento respecto da orixe de orde 0 vai valer sempre 1, o sea, non mide nada, non se usa para medir. Pero que pasa co momento ordinario de orde 1? Tamén sustituimos R por 1 e a expresión quedanos deste tipo. Isto é a fórmula da media aritmética. Entón, se oímos usar o momento ordinario de orde 1 e a media aritmética vai se usar como medida de posición. Vale, se sustituimos R igual a 2, obtemos esta expresión. Non é ningunha medida, pero esta expresión úsase dentro do cálculo da varianza dentro de algunha outra medida. Por iso tamén é importante. Estes son os tres casos básicos para momentos ordinarios. Con R igual a 3 relacionase con medidas de asimetría e de 4 con cortose. O mesmo para momentos centrais. Para R igual a 0 razonas da mesma forma, o momento central de orde 0 tamén vai valer 1, porque todo valor elevado a 0 dá 1 e a suma de todas as frecuencias é igual ao número total de datos. Se R igual a 1, hai unha propiedade que se pode demostrar que nos di que vai valer 0. Entón, tampouco nos sirve como medida. Isto é unha característica unha propiedade da media aritmética. Indica, en certa forma, que a media aritmética é o centro de gravedade dos datos, porque se lle restamos a todos os datos, a súa suma vai ser 0. En cambio, se usamos R igual a 2, o momento central de orde 2, dá esta expresión e vai ser a varianza, unha medida de dispersión. R igual a 3 usase tamén para a simetría e R igual a 4 para a cortose. Finalmente, ainda que bidimensional trataremos máis no tema 4, como son os momentos en distribucións bidimensionais, tamén respecto da orixe e respecto da media aritmética. A idea ven sendo a mesma, só que ahora imos combinar dúas variables. Comparade momento ordinario, suma dos x elevados a algo. Momento ordinario bidimensional, suma dúas variables x e y, suma dos produtos de x elevado a algo polos x elevados a algo. É a mesma idea, igual para os momentos centrais, pero aplicado ao produto de dúas variables. Que medidas entón se poden sacar dos momentos bidimensionais? Basicamente van a sacar os mesmos que se sacaba para unha sola variable. Aquí temos nestas tablas un resumen dos valores. En xeral son resultados parecidos. O momento ordinario de orde 0 valía 1, igual que o central, aquí os 0, 0 valen 1. En particular, o momento de orde central de orde 1 valía 0, por lo tanto os 1, 0 e 0, 1 valen 0. Aquí cúmplese que dan os mesmos resultados cos momentos para unha sola variable cando R ou S valen 0. Iso implica orden 0, 0, 1 nos dous casos, central 1, 0 e 0, 1, 0,
porque o momento central de orde 1 era 0. Pero o momento ordinario de orde 1, 0, media aritmética da primeira variable, e o 0, 1 da segunda variable. Despois, o 2, 0 e 0, 2 usaríamos nas fórmulas da varianza de cada unha das variables, que se obteñen como momentos centrais, 2, 0 e 0, 2. A única medida nova que aportan estes momentos é a covarianza. É o momento ordinario de orde, o momento central de orde 1 a 1. O sea, ten esta fórmula de aquí. Con todo, este é demasiado complexa para calcular. É correcto calcularla con ela, pero é moito máis habitual usar esta expresión, unha propiedade que ten que di que podemos descompoñer a covarianza entre o momento ordinario 1 menos o produto do 1, 0 por 0, 1. O sea, isto que se ve. Multiplicar primeiro todos os valores de x por os valores de y, calcular o seu promedio e restarlle o produto das medias aritméticas, que veremos algún exemplo no tema 4. De aquí ahora simplemente quedaremos que o comportamento dos momentos centrais bidimensionais, cando r é igual a 0 ou s é igual a 0, é idéntico aos momentos de unha sola variable. O único cambio é o que produce a covarianza, o momento central 1, 1.